Eu comecei a escribir hai moitísimos anos. Era eu, pois, un cativo. Aínda que experiencias na parte, mesmo lembro algún pequeno contributo no xornal, pois lembro unha carta ao director, non lembro en que ano, nin o vou lembrar para que non se atope nunca. Pois comecei a máis que nada a preocuparme, a investigar, non, pola nosa cultura, polo feito cultural galego, non, en clave literario e musical, cando eu tiña 16-17 anos. Precisamente, bueno, pois foron os momentos previos para dar ao prelo Gustavo Freire, O grande esquecido, unha biografía que non se trata dun pecado de xuventude, senón que se trata dun traballo feito por un rapaz de 17 anos, que se publicou no ano 88, aínda non celebrara eu os 18, aínda non cumprira 18 anos. Bueno, por suposto, pois iso, a miña preocupación, como digo, pola escrita, pois tamén se reflectiu en textos narrativos ou textos pois máis ben volcados coa preocupación histórica e cultural, sobre todo da cidade de Lugo, e textos que moitos deles ainda están dormindo o sono dos xustos nunha gaveta, non? Mas, como digo, pois a miña preocupación fundamental, pois iso foi ao redor dos 17 anos e cristalizou aos 18. Bueno, posteriormente, xa cando me formei en filoloxía, xa procurei lóxicamente pois dar outro carácter aos estudos, mas serviume de moito o que foi pois un primeiro achegamento coas fontes xornalísticas, cos medios arquivísticos, non? E sobre todo co tratamento de textos bibliográficos.